A Pobra do Caramiñal contará cun amplo dispositivo de seguridade durante as festas do Nazareno. Efectivos de Policía Local, Garda Civil e Protección Civil estarán presentes na celebración pobrense. A Pobra vai rematando os preparativos cara ás festas do Nazareno. Hoxe foi o turno da Xunta de Seguridade para trazar o dispositivo que se levará a cabo na vila. Axentes de Garda Civil e Policía Local xunto con voluntarios de Protección Civil serán os encargados desta tarefa. A Xunta estivo presidida polo alcalde e a subdelegada do Goberno na Coruña, que destacaron a importancia do coidado da seguridade nestas celebracións. Evidentemente, a festa do Nazareno, en concreto a procesión que temos o domingo, pois sempre exixe unha atención especial en canto á seguridade. De feito, a reunión que temos agora vai precisamente encamiñada a favorecer e a mirar cales son as millores medidas e as medidas máis importantes para evitar calquer tipo de percance que poda supoñer algún tipo de peligro. Pois ese compromiso que temos dende a subdelegación do Goberno, para dar cobertura, para garantir esa seguridade tan necesaria para que a veciñanza poda disfrutar en condiciones de seguridade das festas do Nazareno, porque son esas festas tan señaladas que temos na Pobra do Caramiñal. O operativo contará con axentes de diferentes entidades. Protección Civil e Policía Local recibirán axuda de concellos da contorna, que achegarán efectivos durante os días das festas. A Garda Civil, pola súa parte, contará con 2 patrullas. Aportar, como facemos sempre, o que as patrullas da Garda Civil, da Garda Civil de Tráfico, e, dende logo, todo o apoio que sexa necesario, como sabe o alcalde. En concreto son 17 policías os que van a facer, digamos, a vixilancia. Me refiero a policías municipais. 10 son daqui da Pobra, se vai a fortalecer con 3 policías de Ribeira, outros 3 de Porto do Son e un máis de Brión. Despois, en canto a medios efectivos humanos, tamén vamos a contar ca Garda Civil. A Garda Civil vai a ter 2 patrullas que pode ampliarse un pouco, pero, de momento van a ser esas 2, xa seguro. E despois Protección Civil. Haberá tamén medidas en materia de igualdade. Habilitarase un espacio violeta na Praza Alcalde II Durán. Non é a primeira vez que dende o Concello levan a cabo esta medida, que serve para informar e acompañar sobre os pasos a seguir no caso de producirse unha agresión machista. Este día sempre presenta problemas a hora de estacionar, entón, habilitamos diferentes estacionamentos en todo o que é o núcleo urbano, na zona dos Areos, por exemplo, vai haber un, na zona do Porto, na esplanada do Porto, tamén vai a haber outro estacionamento. Darlle tamén as grazas a Gadis, que a verdad sempre se portan de forma moi xenerosa con nós, nas festas en xeral e, sobre todo, en particular no Nazareno. Vamos a ter tamén a nosa disposición o aparcamento que teñen habitualmente, que usan habitualmente eles, na zona dos Areos tamén. En canto ao estacionamento, habilitaránse diferentes zonas do núcleo urbano, como poden ser os Areos ou a esplanada do Porto. Isto é algo que sempre o Concello ven preparando xa en calquer evento que temos. Xa funcionou tamén nas festas do Carme dos Pincheiros. A idea é vai a estar na Praza II Durán. Tamén se vai a repartir información sobre información, folletos, sobre calquera, como se ten que actuar en caso de ser vítima de algún tipo de agresión machista.